Bueno, pois hola, moi bo día. Antes de comezar, quixéramos agradecervos enormemente que esteades ao outro lado da pantalla, inda que desafortunadamente non vos podamos ver. A falta de poder encontrarnos de corpo presente, tentamos reformular a nosa intervención a este formato en liña, que toca andar cos tempos tamén nisto. Mais esta é a nosa primeira experiencia con isto, así que agardamos ser quen de facer que esta nosa humilde achega pois sexa de proveito. Temos toda a nosa vontade posta niso, vaya. Nós somos Carme Campo e Chus Caramés, somos bailadoras, educadoras e mestras de baile tradicional. Estas facetas, as da didáctica e do cuidado do noso patrimonio, levounos a comezar no 2015 co proxecto Andar cos tempos, a través do cal facemos un convite a revisar a tradición con perspectiva de xénero. A motivación do mesmo é traballar na procura de respostas e solucións para as contradicións cos que nos fomos atopando a hora de bailar e de transmitir o baile tradicional, pois decatámonos de que estábamos a reproducir e transmitir unha serie de roles que noutros contextos das nosas vidas considerábamos sexistas. Por isto, decidimos comezar a analizar con perspectiva de xénero aqueles estereotipos que afondaban na desigualdade entre homes e mulleres no baile e a cuestionarnos que xustificase que non fosen válidos noutros contextos, pero sí que os estiveramos a reproducir naquilo que levaba o apelativo de tradicional. Como vos decíamos, a primeira fase desta análise foi identificar os estereotipos sexistas que se transmiten no baile tradicional, así como tamén analizar a mensaxe subxacente que leva implícita. Reunímolos en tres grandes bloques. Un, en canto á diferencia por xénero no xeito de bailar. O home mostrase enérxico, vigoroso, saltando moito, colocando os brazos ben altos. E a muller, pola contra, mostrase doce, recatadiña, con movimentos máis suaves, elevando sempre os brazos máis baixos. Así, este estereotipo ven a transmitir un concepto de masculinidade vigorosa e forte e un concepto de feminidade moi dócil e sumisa. Outro, en canto a quen dirixe o baile. Correspóndelle ao home tanto dirixir o baile solto como agarrado, ocupando sempre a figura de guía, co que asociamos o liderazgo e o protagonismo ao masculino e o sumiso secundario femenino. Que non ten escoitado aquilo de quen fai de home cando se agarran dúas mozas para bailar unha garra. E por último, en canto á conformación de parellas, pois esta sempre é mixta, a non ser que haxa falta de homes, cousa que costuma acontecer. Pero ainda así, seguímonos referindo, no caso do baile solto, á fila de homes e fila de mulleres. Nunca topamos en riba dun escenario que lembremos que é a plataforma de difusión de prestixio que inevitablemente incide no bailar espontáneo, parellas do mesmo sexo, polo que deixamos de visibilizar outras relacións afectivas, amorosas ou amistosas, posibles entre os diferentes xéneros. A xustificación ante a transmisión dos estereotipos detectados que nos atopamos sempre eran frases dogmáticas do tipo isto sempre se fixo así é a nosa tradición, etc. O cal nos levou a ilo comprobar as fontes, é dicir, a chegarnos a xeracións portadoras anteriores a nós, dos arquivos creados, a partir do valiosísimo traballo de campo que décadas atrás comezaron persoas vinculadas ao folclore. Lembremos que de xeito completamente altruísta, sen apenas medios, nin seguramente moita formación en antropoloxía, pero con moitísimo amor polo noso baile. Nesta investigación, que inclúe a consulta de arquivos audiovisuais de diferentes persoas recompiladoras e en diferentes épocas, así como tamén recompilacións escritas, como son os cancioneiros ou os artigos de opinión de comezos do século XX, atopámonos con que moitos estereotipos que nos tiñan transmitido non se daban. En outros, nos que o estereotipo semellaba ser a norma, atopámonos con referentes que xa racharan con el, mostrando outra maneira de facer contrario ao estereotipo. Por exemplo, lembrades os estereotipos detectados no xeito de bailar, de que o home ha de ser enérxico, cos brazos ben erguidos, e a muller doce, cos brazos máis baixiños. Ben, pois imos ver este vídeo dunha baila espontánea da veciñanza de Bardaus a saída da misa. Fixadevos, por favor, en quen salta máis ou menos, a altura a que levan colocados os brazos, o movimento de cadeiras, etc.
E lembrades aquel en que o home é quen ten que guiar o baile, non? No caso do agarrado tería que ser o encargado de levar, e no caso do solto, entre outras, é o encargado de iniciar os puntos. Imos ver agora unha baila no torreiro de Mangueiro, a ver, e fixadevos, a ver quen se encarga de botar os puntos. E non deixedes de observar tamén se se cumpren os estereotipos citados sobre o xeito de bailar, de os homes enérxicos e os vigorosos, e cos brazos ben altos, e as mulleres máis recatadas e sumisas. Dentro o vídeo, porfa. Xa din que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Neste traballo de observación dos arquivos con perspectiva de xénero, atopámonos tamén co sesgo da ollada de quen recompila, que inevitablemente aparece en maior ou menor medida. Para ilustrar isto, quixéramos poñervos un exemplo dunha recollida realizada en Seaia, e non vos imos dar máis información. Imos velo e a ver se detectades que é o que pasa. Decatastes vos do que pasou? Pode ser que non repararades por descoñecemento das dinámicas do baile solto. A ver, é a música quen marca o que hai que facer en cada momento do baile. Por exemplo, o momento en que quen canta bota unha copla correspóndese con que no baile alguén bote un punto para que o resto reproduza, que é a figura hería, non? Con esta información, se vos parece, molo ver novamente, prestad atención a cando inician a copla a ver que é o que pasa coa xente que anda no baile. Se vos fixades, as cantadoras botan a copla e a cámara enfoca os pés do home agardando a que este saque o punto. Pero este comeza a bailar cando xa vai media copla alá. Que pasou? Que foi a muller, fora de plano, quen iniciou o punto. Contasnos a que se debe isto, Carmiña. Pois conto. A fantasía da aceptación orixínase cando un grupo de élite crea unha teoría que vai ser reproducida sen cuestionamentos por outros grupos subordinados que asumen como propia, pasando a convertirse en realidade, pois vai condicionar a súa maneira de entender o mundo e, en consecuencia, de actuar sobre el. Isto, aplicado ao baile, tradúcese en que grupos de élite crean a realidade de que o que fan corresponde á verdade. Están reproducindo o que sempre se fixo. O baile sempre se fixo dun xeito machista. Sempre foron os homes os que sacaban punto. Sempre bailaron dunha maneira máis enérxica e vigorosa do que as mulleres e sempre se colocaron en filas diferenciadas por sexo. A repetición constante destes argumentos vai condicionar a nosa ollada e vamos acabar observando aquilo que a nosa fantasía dictamina, polo que vai acabar tornándose en realidade. Moitas veces, cando mostramos o vídeo que acabamos de mostrarvos, a xente justifica con 1000 argumentos antes de darse conta do que realmente está a pasar. Dinnos, por exemplo, pois que o home non se acordou de ningún punto nese momento ou que non escoitou ben que lle estaban sacando a copla, pero o que aquí está acontecendo é que a persoa que sacou o punto está fora de cámara. Estaba fora de cámara
por ser muller e a fantasía da aceptación dinos que as mulleres non sacan punto. A maioría das recompilacións están condicionadas pola crenza da persoa recopiladora. Non son fontes primarias, senón fontes secundarias susceptibles de introducir subxectividades tales como a desigualdade de xénero. A recollida de Sealla non é un caso aillado. Observando moitos doutros arquivos, atopamos moitísimos destes exemplos. Por exemplo, o exemplo de Sealla, enfocar ao home deixando fora de plano as mulleres, ou en bailas donde homes e mulleres están propondo puntos por igual, que cando o home propón un movimento, a cámara faga un zoom repentino só hacia os pés do home. Ou en recollas, onde tamén está participando as persoas recompiladoras, ver como as persoas recompiladoras enfocan a súa ollada só hacia os homes e só propoñen, só continúan as propostas dos homes, aínda que as bailadoras tamén estexan propoñendo movimentos. Observando a repetición destes patróns, non podemos decir que estes exemplos se deban a un mal encadre, a unha casuística da recolla en concreta, senón que dan mostra dun sesgo creado pola fantasía da aceptación. Ademais, as recollidas de campo non só transmiten as subxectividades, senón que cando o obxecto que atesouran está en perigo ou só se conserva nese arquivo, teñen o poder de transformar o que atesouran. Por exemplo, se só gravamos aos homes sacando punto, a fantasía da aceptación na que se apoia esa idea do home como guía vai se tornar realidade, porque o que non visibilizamos acaba por non existir. Vamos ver agora un exemplo en contraposición do exposto anteriormente. Trátase dun documental de 1928 realizado por José Gil, chamase Nuestras fiestas de allá, podedes velo completo no YouTube. E podemos decir que ata o momento é a grabación de baile espontáneo máis antiga. A diferencia coas anteriores recollas é que isto non é unha recolla de baile, non está condicionada polo sesgo da ollada de quen recopila. Estamos ante unha grabación que ten como obxectivo recoller un ambiente festivo, neste caso no Val Millor, pero non está a buscar o baile en concreto, mais o que reflicteo como parte espontánea de unha festa viva. Vamos ver que observamos. Pois observamos que os estereotipos dos que antes vos falou Chus non se dan. Por exemplo, están sinalándonos aquí Chus as filas que escoitábamos de que teñen que estar diferenciadas por sexo, aquí non se dá. Vemos un bailador nun lado e outro bailador noutro, e están bailando en conxunto estas dúas parellas. Vemos, fixádevos na colocación dos brazos. Responde ao xeito individual de cada persoa ou está respondendo a diferenzas por estereotipos de xéneros? Hai homes cos brazos máis altos, mulleres cos brazos máis altos tamén, homes cos brazos máis baixos, o xeito de bailar, saltan máis eles do que elas. Vemos tamén como bailan en pequenos grupos ou en parellas ailladas. Observamos que os estereotipos desa fantasía da aceptación que nos repiten non se dan. Chegadas a este punto, queremos volver a incidir en que este traballo de recolla foi fundamental para que moita da singularidade do noso baile chegara a todos os nosos días e para que nos podamos estar facendo esta análise, polo que é de moito valorar e agradecer que estas persoas, sen probablemente máis formación que aprendizaxe pola práctica e experiencia, ningún tipo de apoio económico nin institucional fixeran este valiosísimo traballo coa súa mellor vontade, o cal está independente de ser recoñecido e apoiado pola administración pública como merece. De feito, só vos mostramos un exemplo gráfico para ilustrar o concepto da fantasía da aceptación, pertencente a un arquivo persoal parcialmente aberto, pois o resto de exemplos que vos puxemos foron visualizados en arquivos privados que aínda están á espera de verse debidamente recoñecidos, valorados e apoiados polas institucións públicas para a súa posta a disposición da comunidade. Pero, bueno, isto é outro tema a tratar. Estes arquivos son valiosísimas fontes as que ir beber, mas tamén consideramos que debemos facelo desde unha análise crítica, partindo da base de que a tradición non é reproducir un momento concreto do pasado como se dunha foto fixa se tratase, senón que a tradición é viva
é o que queda do pasado no presente, que cada xeración se encarga de cribar e facer as súas achegas, deixando atrás aquilo que non enriquece. Coas accións do noso proxecto, buscamos que a achega da nosa xeración sexa lograr a igualdade entre as persoas na transmisión de baile tradicional, para o que os arquivos poden ser ferramenta de empoderamento tanto das nosas informantes como das novas usuarias da tradición. Mais para que o seu uso teña como obxectivo a transmisión do baile en igualdade, trouxémosvos aquí un loteño de recomendacións a aplicar, non sei, Carmiña? Trouxemos. Por exemplo, é importante revisitarmos estes arquivos cunha perspectiva feminista, tentando ler entre liñas sen caer na ollada sesgada de quen recompilou. Desde esta óptica vamos a topar unha chea de referentes que foron invisibilizados por responsabilidade de dogmas patriarcais ou por un concepto da tradición estático. Referentes para resaltar, visibilizar, empoderar e que nos sirven de guía no sentido de transmitir o baile e a música en igualdade. Ademais de revisitar os arquivos existentes con lentes violetas, consideramos que tamén é necesario termos moi presente o concepto da fantasía da aceptación, que antes nos contou Carmiña, a hora de realizar un traballo de campo. Debemos tentar que a nosa ollada estea o menos condicionada posible e aberta a todo o que nos poidamos atopar fora dos nosos esquemas mentais. É fundamental tamén visitar estes arquivos para coñecer o legado que nos deixaron, pero tamén nos corresponde cribar que é aquilo que queremos que trascenda. Vamos ver un exemplo que vos vou compartir. Ben, para decidir se queremos que isto se trascenda ou non, é preciso contextualizar a información dentro do momento histórico e social ao que pertence e comprender a tradición como algo dinámico e susceptible aos cambios que os e as protagonistas da mesma decidan introducir desde o momento histórico e social que lles toca vivir. E desde aquí desbotar aquelo que non nos achegue beneficios como sociedade. E desde o feminismo, fomentar a idea de que a igualdade de xénero nos enriquece como comunidade e enriquece o noso patrimonio. Estes arquivos son tamén fonte para crear espectáculos baseados en reinterpretacións dos mesmos e que se presentan en escenarios, os cales, lembremos, son plataformas de difusión de prestixio, polo que inevitablemente inciden tamén na maneira de bailar nos torreiros e, polo tanto, na transmisión do baile. Por isto, creemos que é necesario que as propostas escénicas que creemos se baseen nunha lectura feminista dos arquivos e onde se amosen eses referentes a toda agora invisibilizados ou onde mostren o que moitas das portadoras nos teñen transmitido e que a hora de subilo e reproducilo no escenario se obvia ou transforma. Referido a isto, convidamos vos a escoitar o que nos contan estas fantásticas informantes da zona de Zas, María Leiducha, Benedita e José, sobre como eran as bailas na súa mocidade e o que ven en riba do escenario. Imos aló. Pero estando vamos a mirar no baile, casi estamos juntos. Si o sabía, igual que estaba en un punto, Bueno, pues quitamos outro, y viña a mente que sabía que era da Jote, a morrer da Jote, que estaba muy bien igual, Claro, entonces ahí Benedita
sabes se non era así. Antes non, na nosa, como? Na nosa musulmana. Na nosa musulmana era así. Era así. Se acabou con o que soubera. Pero eu entendo que señores pero non é o mismo que vayas aprendendo os clases de profesores que o aprendes así por acuerdas do que venga máis. Non é totalmente isto. Ben, é indispensable que a transmisión do baile nas escolas se dé a partir duns parámetros que, baseándose nunha lectura de xénero dos arquivos, busquen a equidade entre as persoas. Isto permítenos desenvolver ferramentas para unha transmisión feminista como a que creamos no curso pasado xunto con a Xentalla do Pichel, chamada Un lote de dicas para bailar en igualdade, que vos vamos compartir agora, para que podades ver, donde ofrecemos diferentes consellos, en concreto 33 consellos, para festexar, para bailar en igualdade e para transmitir o baile en igualdade. Estos consellos xurden a partir deste visionado de xénero dos arquivos, onde atopamos esos referentes que están aquí plasmados, ou tamén a partir de concebir a tradición como algo susceptible a introducir cambios, como algo a cultivar entre todos e todas, onde todos e todas podemos achegar unha gota de auga que o vai facer medrar e seguir sendo parte deste patrimonio vivo que, como podedes ver, estas dicas están recollidas na nosa página de Facebook. Aquí podedes seguir en Andar cos Tempos, podedes seguir todas as accións que vamos desenvolvendo, así como os debates que propomos sobre tradición e xénero, ou como coñecer outras propostas sobre xénero e tradición que se dan noutras latitudes do mundo ou tamén aquí na Galicia. Convidamos vos, pois, a non deixar de andar cos tempos para así manter viva a nosa tradición, tal como nos di o refrán popular, abrazando o feminismo para conseguir un campo de baile vizoso, vivo e respetuoso para con todas e todos nós, propiciándolle así 1000 primaveras máis. Mil gracísimas pola vosa atención, esperamos que vos prestase esta parrafada e agardamos os vosos comentarios e preguntas en participa@consellodacultura.gal para debater na mesa redonda virtual desta tarde xunto con Xulia, Leni, Afonso e Maisrero. Un saúdo foliadeiro, xentiña. Graciñas.